e comprobarán como o equipo da revista hai que ten paxaros na cabeza. O xe pode que non sexan exactamente paxaros, pero flores, tules e lazos, seguro que sí. En Culleredo diz que están máis toducados pola moda que nunca e por iso a Laura Peña, estando aí o que tendes, é a oportunidade de poñervos por riba talento, arte, porque son moitos os diseñadores que mostran o seu traballo impresionante sí, Maite, moi bons días a todos. Oxe, queremos eh, buscar o mellor deseñador de toucados de Galicia. En total, nove deseñadores da, nova, da nosa comunidade van darse cita esta tarde aquí en Culleredo para presentar as últimas tendencias de todas estas creacións do toucado. Son pequenas obras de arte eh, formadas por materiais tan diversos como plumas, telas, madeiras e mesmo metais. Son pequeñas xoias, pequenas arquitecturas do deseño para a muller nas que a imaginación non ten límites. Tamén hai que dicir que todas aquelas persoas que o desexen poden vir esta tarde ata aquí e probar algún destes deseños para descubrir cal é o estilo que mellor lle senta. Ademais, din as expertas que hai un toucado para cada ocasión, así que se vos parece. Hoxe na revista imos intentar descubrir algo máis sobre a historia deste complemento que xa comezaron a empregar as mulleres alá polos anos 20, na época do Charleston. <laughs> Muy ben, interesante. Luego volvemos, Laura, hasta Y esta tarde, en Culleredo, aquel que non leve un perso alto, un cado, cabeza, vai estar fora de lugar. Nos, xa, nos anticipamos, fomos a talar, e sobre todo para estar entre os diseñadores, dices, originais complementos, que nos digan que cousas se van levar, e sobre todo, cal esperan eles que se xa o gañador, o mellor, porque alguno me averá por aí, Laura, que soe como triunfador. Ola, de novo, Maite, moi, moi días. Bueno, pois estamos, como vedes, un pouco nese momento previo, o momento ha sido ti, o vai ser esta tarde, sobre as 4 cando se den cita aquí, os mellores deseñadores de toucados de Galicia. O objetivo é poñer en valor ese complemento que xa vos comentaba antes, comezaron a utilizar as mulleres alá polos anos 20. Ben, pois hoxe en día segue a ser un complemento indispensable para as mulleres. Acompáñanos Belén, ela é a directora dunha revista de moda, moi importante Galicia de moda é un pouco responsable de todo o que hoxe está pasando aquí. Bos días, Belén. Bos días. Bueno, contanos un pouco como nace a idea de de montar todo isto hoxe aquí en Culleredo e eh, eh, un pouco eso do que vamos poder facer hoxe aquí. Pois, pues, eh, hoxe vamos a estar aquí rodeados de estilistas, blogueros, eh, maquilladoras, eh, modelos. Ellas todas van a ser las, las que van a poner estos tocados. Y bueno, un poco pues lo que queremos hacer es una sesión de fotos para la revista Galicia de Moda que sale en Septiembre. Y estamos en el Style Outlet porque bueno, un poco es la, la milla de oro de Coruña, ¿no? Con todas estas maravillosas tiendas en las que estamos y, y apoyando la moda. Bueno, temos, hai que dicilo, grandes creadores na nosa comunidade, tamén grandes deseñadores de toucados, como non. Eh, un pouco deste complemento. É un complemento que xa o dicía, empezouse a utilizar hai moitísimo tempo e agora vive un momento dourado tamén. Sí, fíjate que, bueno, como bien decías, era desde de principios del siglo con el charleston, cando empezábamos con las plumas, con esos primeros tocados. E hoxe en día se ha hecho algo indispensable, ¿no? con tantas bodas reales que tenemos, ...un poco estamos buscando el Philip Tracy gallego... ...y que, que tenemos muchísima cre creatividad en, en Galicia... ...fíjate que hay modelos, o sea, hay, hay tocados súper distintos... ...desde plumas de avestruz, hasta algunos hechos hasta con posavasos... ...súper simpáticos, otros con perlas, con, con cantidad de, de objetos... ...súper sorprendente que puedes pues, poner para cualquier hora del día... No, ...no tiene por qué ser para una boda como antes pensábamos... ¿no? ...ahora con un pantalón vaquero como en este momento está... Es una, una gran bloguera gallega y con un vaquero y con un tocado pues ya ya, ya le das una alegría a tu look y a, a y todo bueno a mí me gustaría también preguntarte porque estoy viendo que también te des aquí modelos eh, bueno de poca edad, ellas también, élles también, eh, pueden poner un tocado de este tipo. Sí, también para las, también para las niñas. Fíjate cómo, cómo, cómo está ahí, pero vamos quieta al lado del, del gran fotógrafo que también tenemos hoy, que no quiero que no que nos olvidemos de decirlo, Andrés Docampo... que se sí, ha colaborado hoy con nosotras. Y fíjate las enanas, estas como que bien posan y cómo les gusta, qué guapas están. Bueno, antes hablábamos un poco dos materiais, o os no non hai límites para a imaginación, non? Non sei agora mesmo se hai algunha tendencia moi marcada, eh, como podemos escoller o noso toucado perfecto? Que, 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 temos que ter en conta? Supoño que tamén temos que ter en conta un pouco a nosa fisionomía, a nosa cor de cabelo. Si, sí, sí. Sobre todo a tu personalidade. A tu personalidade é moi importante. O sea, aí refleja un pouco lo que llevas, no? E tamén, por suposto, o momento del día para que lo que lo, que lo quieras. Eh, se podes hacerlo de, de primeira da mañana, como decíamos, a última. Pero es un poco buscando tu personalidad y que tú te encuentres, que te encuentres bien. Es igual que con, que con la ropa, no nada. ya ves que estamos en un momento que en la moda, todo sirve, todo vale y lo importante es que estemos contentos con uno mismo. no relato, para o noso propio estilo. Bueno, iso tamén se vai a poder facer esta tarde eh, a partir das 4 da tarde aquí nese evento que tedes preparado, porque calquera persoa que agora mesmo nos este vendo e escoitando sí. pode decidir vir ata aquí. Eh, bueno, supoño que xa asesoraredes e xa axudaredes a topar o seu propio estilo. Temos unha, unha telemaratón hoxe aquí. Eh, pois pues un pouco, sí, como decías, desde las modelos, a blogueras, a, a niños, o sea, vamos a estar todo o día El poniendo tocados, haciendo fotos y te digo, y luego pues se verá el resultado el día 15 de septiembre en los kioscos con Galicia de Moda. pois pues, moitísimas grazas tamén por atendernos e, e nada, que sexa todo un éxito. Será como vos dicíamos ás 4 da tarde, cando todos eses deseñadores, eses grandes artistas do mundo do toucado se den cita aquí. Penso que pode merece a pena pois achegarse e atopar, bueno, cale o noso estilo para lucir un toucado como este. Grazas, Laura.